son Laila. Eu son Laura. E hoxe vamos a falar do conservatorio E do contrabaixo. O contrabaixo é un instrumento de corda frotada. É o máis grave entre todos os de corda. Pero máis bonito. Dime, Laila, por que elegiste o contrabaixo? Achei un instrumento moi interesante que casi ninguén falaba del, entón tive curiosidade de aprender a tocalo e gustoume e aquí estou. E dime, Laura, que é o que máis te gusta do conservatorio? Que sempre podes disfrutar da música cos teus mellores amigos. E sempre podes coñecer persoas novas. Eso é moi interesante porque ter máis amigos nunca está mal. Encima, tamén podes aprender a tocar un instrumento que é moi interesante e podes facer audiciones cos teus compañeiros e amigos. É moi divertido. Eu son Carla. E eu son Claudia. Adicámosvos este tema. Desexamos que vos guste. Esperámosvos no conservatorio.